bos días, eu chamo Mariana e vamos explicar o que se pode facer cunha botella de plástico. Eu, neste caso, vou facer un bombeiro. O que necesitamos é un boteciño pequeno con agua e xabón, se pode ser a partes mitad, a iguales partes, unhas tesoiras, algo para remover, unha botella de plástico, e xa está. Bueno, o primeiro que hai que facer é secar moi ben a botella por dentro. O segundo é cortar, pois máis ou menos, ten que ser unha botella como esta, para que logo ti cando soples poda ir ben. Máis ou menos o que temos que cortar é por aquí, por a mitad da botella. Despois o que temos o seguinte que temos que facer é poñer un pouco con un pincel, en este caso eu utilicei un pincel para remover, e remover o xabón e a auga, e remover o xabón e a auga moi ben para que podan sair as pontas. Despois, cando xa terminemos de recortar ben e que intentar que non quede ninguna punta, así que quede o máis recto posible todo, e aplicarle pouco a pouco con un pincel ou con algo así un pouco de xabón e auga que removimos antes, e aplicarla por aquí alrededor, por todo alrededor. E entón, cando xa este todo ben, mellor que antes de cortala, metádelle un pouco e removades ben para que se esparta por todos lados. Entón, cando cedes, te dela que cerrar ben, soplades, e se supón que tenía que sair unha pompa. Canto máis grande se xa a botella, mellor, porque máis grande vai sair a pompa. Así é como se fai. Con este trozo que vos sobrou,